Ola, cascarilleiros. Un dos temas que adoita xenerar máis dúbidas entre os galegofalantes son as familias léxicas irregulares, é dicir, aquelas que teñen un duplo lexema, un que ven do étimo e que se corresponde co que sería ocultismo, e outro sacado xa da forma patrimonial, que por dicir de algún xeito estaría lingüísticamente máis gastado porque adoitan ser o tipo de palabras que utilizamos máis. Para axudarvos a resolver estas dúbidas, imos darlle unha volta a aquelas familias léxicas máis utilizadas que tampouco son tantas, Comezamos por area, xa que podemos dubidar entre area, que é o gran microscópico dun material, ou ben a praia en sentido literal, mais tamén podemos atopar arena, que é como denominamos o espazo central dunha praza de touros ou dun circo romano, pero é certo que agora tampouco adoitamos falar habitualmente de circos romanos, mais sí todavía de prazas de touros. O resto desa familia é máis doada, porque temos a forma patrimonial para o léxico máis habitual, como podería ser areal, areeiro ou areoso, e a familia léxica que tira do ocultismo para o máis técnico, que sería arenícola, arenífero ou, por poñer outro exemplo, areniforme. Polo que respecta á familia léxica de dor, temos as dúas opcións, xa que tanto dor como dolor son correctas, aínda que a academia márcanos dolor como forma menos recomendable. Nos derivados da forma patrimonial temos adoecer, doente, doenza, dorido, e nos que derivan da forma culta, pois doloroso, indolencia ou indolente. A familia léxica de persoa, por ser unha das máis utilizadas, é tamén unha da que máis dúbida xenera. Por unha banda temos persoal, persoeiro, persoalmente, como vedes derivados da forma patrimonial, mais tamén temos personaxe, que sería un sinónimo de persoeiro, e tamén personalidade ou personalizar. E para rematar por hoxe, sabede que en galego falamos de algo en xeral cando non entramos en detalles, mais se nos referimos ao grau militar temos que falar do xeneral. Do mesmo xeito podemos falar indistintamente de que algo é xerativo ou xenerativo, mais utilizamos de xeneración, rexenerar ou xeneralizar. Espero que vos servira de axuda. Co voso permiso, vai dedicado este vídeo ao meu compañeiro Vicente, que chegado de Almendralejo, provincia de Badajoz, manexa o galego con tanta destreza como discreción. Así que este vídeo vai por ti.